Que xénero audiovisual consumes máis? A comedia sería. Eres de comedia. Canción de comedia. Eu, Concha, Marisa e Vicenta, claro, a min é o top. Son as señoras interpretadas por actrices. Pero, ojo, Soy a fantasía e o drama. Encantaríame facer a produción de algunha película de ciencia ficción, por exemplo, de superheróis, simplemente por ver como se traballa esa gran escala. Claro, ti non tiveches a sorte, pero hoxe, por exemplo, temos un becario tras das cámaras que ten a sorte de aprender o que é unha gran infraestructura da comunicación, pois comigo. Vos hai algúns que non tedes a sorte, porque claro, non tomades as escollas adecuadas na vida. Isto é así. Totalmente, totalmente. O sea, eu me dera ter ti de mestra, querida Dona Mercedes, e de seguro que vou aprendido moito. A mocidade que gaña premios é a que ten bons referentes. Mira, o xénero audiovisual favorito que teño é a serie Heartstopper, porque é o único audiovisual prácticamente que leixo. Onde botan a serie esa? En Netflix. A que hora? Botan pois depende, a cando tienes ventas o móvil. Hai unha plataforma e escolles aí cando poñela e ti solamente con Heartstopper xa vas tirando. Pides unha tableta. É como Canal Plus. É como vai Canal por Plus. suscripción. É como Canal Plus. A cantidade de cousas que aprendemos da xente nova. Hai que escoitar a xente nova. Hai que escoitar a xente bella, xente. Hai que escoitar a xente bella. Tamén hai que escoitar a xente maior e experimentada. Sí. Gracias por esta mensaxe.